este pleno ordinario, primeiro de ano, que se celebra e hoxe, como sería acá. O primeiro punto que é a aprobación dos borradores das actas anteriores. A primeira sesión ordinaria do pleno de aprobación do 2 de novembro do 2020. Alguén ten... No, sí, no tenemos varias cuestiones nesta acta. Con respecto a bueno, no apoio a solicitud de declaración de dicta da próxima parte do Senado a Coñera. Creo que saber que comenzou a Junta de Incoación de Servicios de Dirección General de Energía e Minas para a Coñeta en servicio e que non daría orden de inicio das obras non se resolvece a declaración. Con respecto aos permisos RD 1955/2000 de 1 de decembro, quere saber cando e como foi informado o Concello se estes permisos e requerimentos municipais foron emitidos e queremos solicitar copias de dita documentación, sendo que consta en acta que non nos recibimos ni resposta ni copia de nada. 2 meses despois. Recordar que o prazo son 30 días. Presentada polo Grupo Municipal Popular contra a Violencia de Xénero, ao final, como requiere considerar que é un tema de política nacional, e pretende que apoyemos un documento sen poder fazer a proposta. Nós non pretendemos pretende ustedes que apoyáramos un documento que non nos presentamos. Por tanto, aquí non dicen iso. Non sei se nos entendemos. Hai máis? En canto a convenio para o centro de saúde, no hay tiempo, secretario, si no... Sí. O secretario de la o alcalde contesta que vais a recibir unha compensación por estes gastos no Fondo de Cooperación Local. Aquí o que se obvia que nos indicamos que unha vez falado con intervención informóse nos que dende o partido non se volveu a compensar esta partida, este gasto, é que non lle constaba que este ano estamos recibindo unha compensación. Con respecto a unha acción do FIN, o alcalde, ao final de todo tamén, o alcalde manifesta que existe un convenio firmado, aí é firmado, é vigente, dixo, desde o ano 2006. Ademais, gostaríamos que constase a insistencia da Conselleira de Igualdade de Mercedes en asegurando que o convenio estaba vigente e así como que dixo literalmente como a atención é universal non pasa nada. Igualmente pedimos acceso a este convenio e ainda non se nos entregou. Con respecto nas preguntas feitas polo Partido Socialista no camiño da antiga ponte da Pontenova, este no segundo vestuario do Campo da Araña pasou, pedimos copias de nota memoria valorada de todo o que se vai facer e non se nos entregou 2 meses despois por recordar. E nada máis. Entonces, a usted non lle vale ninguna cousa, nos vamos a anotar específicamente que vamos a aprobar a acta tal como está. Recollemos o que querí, normal, pero non estamos de acordo con todo eso. Mientras non comprobemos, de todas formas, nos, ahora mismo vais a aprobar como está. No sou un documento. Porque usted fai esas opcións, o sea, esa observación e a posibilidad, como que poña aquí o que... Sí, pero non a fago de parte. Vale, como non a fago, pues... Por eso me diriximos ao señor secretario. Claro, porque se fai o secretario está, pero eu digo que nos falta, vamos a probar tal como está. Despois usted, lógicamente, libre de poñer todas esas sugerencias ou interpretacións. Nada máis.
Vale. Bueno, vamos a meter a Vale, votación. podemos dirigir o sentido do noso voto. ¿Eh? Podemos dirigir o sentido do noso voto, igual. Non está claro. Se aprobamos o voto, se votamos a favor desta acta, non? Claro, pero ¿cómo se explica eso? Vale. Pues entonces nós votamos a contra. Se nos mantén en contra as consideracións, entonces nos tener en contra. Votamos en contra. Dado que hai unha serie de erros que acaban de manifestar e que non querer residuos, a acta non é correcta, tanto se pode aprobar. Pero non nos favoramos claro. No, Pero no, vamos a pero- aprobar Sí, calquera cousa. a acta ten que reflexar o que se discutiu e hai un vídeo a grabación. Si é certo que se dixo iso, para comprobarlo e corregirlo. Pero xa Hai está. cuestións, Xa estou dicindo, pero ahora mismo nos vamos a aprobar a acta da cousa. pero luego non se pode mover. Vas a modificar a posteriori. Que mirar o borrador. Pasado no son literales, está Bueno, hecho. vamos a está ver se bien. é literario o sentido de resumir o sentido do debate e outra cousa é que se poña en palabras ou frases que alteren o sentido do manifestado polas persoas presentes e polo que dixeron. Entón, eso sí que considero que debe ser corregido. Eu entendo que tamén tiña que resumir e non se pode poñer unha transcripción literal do falado aquí no pleno, pero sí que o sentido sea correcto. Entón, vai a vontade de logo modificar esa arte. No sentido... Sí, coincide, sí, pero que sempre hai problemas con ata porque sempre estamos no mismo. Eso non Si me no importa va- nada o que se dice. que sí, Ahora a ver. non forma de comprobar o que se dice e o que Pero non se vamos dice. a ver, pero si está, Que antes a era mí me cuestión parece de- moi ben unha sugerencia, pero está, que si esto non está ben, outro non está ben, outro, e despois que non nos deron copia, non sei Pero que. vamos a ver, si eu, por ejemplo, digo, si a atención é universal e non pasa nada porque a xente está ben atendida, por que quero cambiar eu o que dixo nesa acta? Pois entón, por que non queres que conste? Porque eu non consta. Nos queremos que Vale, conste. pero eu se digo algo, o digo e punto. E non ando por atrás, nin amerciando, nin Pues nada. entón xa está, só Vale. queremos que conste. Vale? Vale? Pues Estás de vamos, acordo, eso é lo que entón? queremos. E entonces, Vamos a ver. Estás de acordo, está A ver. perfecto. é de verdad. Vamos a aprobar, vamos a dar a esta acta. Votos a favor da acta. Nos a favor. Ustedes en contra. Nos en Usted en contra. contra. Abstención. Pues muy hasta aquí. Ya está. Vamos a ver, porque si no, esto no andamos. Bueno, entonces pasamos a outra sesión, a outra acta, que é a sesión extraordinaria do Pleno de Corporación 26 de novembro do 2020. Alguna cousa? Señor de Goña, non sei se isto está. Os que non estivemos podemos votar esta acta, Diego. No, pero podemos abstener. Podrías abstener, pero Non podo votar. No, perfecto. Me parece perfecto. Quero comentar unhas cousas. Unha que cando se contesta a proposta do Grupo Socialista referíase a que se estaba facendo, en realidad eu explico que cando fixamos nosa proposta e o que se estaba facendo era cambiando bombillas LED por bombillas normales por bombillas LED. E non fixamos a proposta de que se cambiaran por lámpadas LED e a raíz de eso empezamos a cambiar por lámpadas LED. E por outro lado, que quede manifesto nesta acta. Espera un momento, antes de nada. Digo, se dixo que a vez desa proposta cambiamos as bombillas. Na da proposta que fixemos en 2010, vamos que presentar o Grupo Socialista. Pero usted non ten que estar de acordo. É o tema, dixo iso ou non dixo iso? No, que estaba. Sí. No, estoy diciendo que no. Si entendero ben eso. Estaba yo dicindo. Pero estamos hablando sobre, dixo sobre a Consello para que non se certo, dixo, Hai un vídeo. Pues entón, non cosa mal, que non hai máis. Non hai discusión posible. Hai un vídeo, visualizas o vídeo, ves o perfectamente o que pasou, deixo de pasar. E con respecto a iso, tamén quero que quede manifesto, porque xa estou bastante farto desta situación, que este pleno, e non só ese, sino tamén outros, son unha actitud pandillera hostil por parte do Grupo Popular contra o meu grupo, nese caso está eu só, cunha discriminación constante, é un desprecio. Non ven a conto isto. É a miña opinión, é a No, miña pero non opinión ven a que conto. quede de manifesto. Pero non ven a Tal conto. cual. Non ven a conto.
Eso Sí, digo que despois. si Digo se despois. comportan así, No, de verdad. no, que me está sendo mal educado é usted. Sí, claro. Sí. Sí, claro. Non ten ningún sentido votar, o sea, estamos en votación da acta, non ten que facer ningún tipo de cábala, nin de sucesión, Ese ni pleno, nada. Vale, así é claro. Ese pleno foi unha auténtica vergonha. No, bueno, pero Está para ver... pero vamos a ver, non. Pero agora estamos para aprobar a acta. Claro, Xa está. pois esta acta non reflexa o Bueno, vale. Eso está clarísimo. As actas deberían reflexar estes comportamentos. Que xa o presidente da mesa debería só non estar, pero non está facendo. Outro comentario que non me da conta. Vamos a ver, está. Ya no, pero non. Vamos, bueno, é un comentario que se acaba de decir que aquí estamos para votar acta. Usted ten que corregir o que queira dar acta, si é que quere corregir. Despois comentarios, eso non pode ser. Nada máis. Eso digo despois. Non ruego no que queira. Non ruego no que queira, non ahora. Pero non ten que interrumpir nada. Non ten nada que interrumpir, señor Regueira. Eu podo expresar a miña opinión, non? Pero neste non, simplemente é un tema da acta, non despois un debate. É un tema de acta. Como vai ser un tema da acta? Está omitindo un Pero se o quere dar usted, dice que me trataron, pero eso é un pinso que usted está facendo. Non é un pinso. Como que non? Pero si isto estamos falando da acta. Non ten razón ningún. Non a ten. Unha querida. O que falta? Hai que non entender ben o que nos explica, non sei como é o caso. Hai varios, pero desde logo Hai que non estou. nin entende, nin se explica, nin nada. Así de claro. Vale. Vamos a usted xa dixo algo respecto a acta. Usted non estaba ese día, pero os le digo, bueno, pues o mismo tipo de outra, o mismo de outra vez na outra acta. Nos vamos a votar a acta, como está. Pues é exactamente igual. Bueno, por favor, vale. Nos abstencións. Bueno, Un voto. E o concelleiro Carlos igual tamén. hai que mirar os que estaban, lógicamente, esos. Ainda reserva con voto non estudo. Pode pasar. Bueno. O segundo punto que dar conta das resolucións da alcaldía. A resolución número 145/2020, de 25 de 8, e despois a outra resolución 173/2020, do 29 do 10, ano 2020. O terceiro punto que dar conta do informe de tesorería e intervención da morosidade do terceiro trimestre do ano 2020. E agora pasamos ao punto número 4, que é a elección do Concello de Rois, o convenio entre a Vicepresidencia Primeira e a Consellería de Presidencia de Justicia e Turismo e a Federación Galega de Municipios e Provincias e FEGAM para articular a encomenda da xestión á Xunta de Galicia para a realización de actuacións auxiliares de colaboración material na tramitación dos procedimentos sancionadores competentes dos concellos e Galicia en relación co incumprimento das medidas de prevención aprobadas para a loita contra o COVID-19. O Concello de Rois ten a posibilidade de aderir ao convenio entre a Vicepresidencia Primeira e a Consellería de Presidencia de Justicia e Turismo da Federación Galega de Municipios e Provincias para articular a encomenda de xestión á Xunta de Galicia para a realización de actuacións auxiliares de colaboración material na tramitación dos procedimentos sancionadores competencias do Concello de Galicia en relación ao incumprimento das medidas de prevención aprobadas para a loita contra o COVID-19. O convenio pretende agilizar os procedimentos e paliar a carga administrativa dos concellos que non teñen os medios idóneos e suficientes para tramitar estes procedimentos. Por suposto, propone o plano da corporación a adopción do seguinte acordo, aprobar a decisión do Concello de Rois o convenio. Antes de dar unha pregunta, cantas sancións impuxo o Concello de Rois por materia de incumprimentos de normas da COVID? Nos realmente non nos puxemos que nos puxo é a policía, por exemplo, dándolas a mandas de o Concello. Vale, pero igual que son as normas que prosiga a verdad. Aquí falamos de sancións impostas polo Concello. Bueno, si son do Concello, pero o Concello ao final é que nas ten que poñer. Hai Pero unha o proposta. Concello non ten presión municipal. No, pero hai unha proposta que fai a policía, por exemplo. A policía tramita aquí a proposta para o que ten potestad sancionadora sería o Concello, pero en este caso as cousas non se está preparado para eso. Por eso. Porque o que son cando hai incumprimentos en locais, por incumprimento de... No, ou que pasaron na carretera e non podían circular, a pasar por exemplo, sendo de Pontevedra. Claro. Por
exemplo, ou a policía interpreta eso. O sea, eu non fai a sanción, abandonamos, pero non, claro, nos medios que temos, pois o tratamos de... Ese tipo de sanción non son competencias municipales. Pero mandas ao Concello, claro. Bueno, pero a cosa que o Concello esté informado de eso, é a cosa que sexa competencia do Concello sanitario. Pero nós o que queremos, precisamente, o convenio, é precisamente eso, que nós, as sancións que veñan, que sean eles... Non me entende. Vamos a ver. Que tipo de sancións son en relación co tema da COVID competencia do Concello impoñeras? As que nos manden a nós, somos No. os que ten potestad para impoñelas, pero non podemos As impoñelas... que máis a vos, o sea, a policía decide que tipo de sancións hai que impoñer. No, todas veñen aquí, para No, todas impoñelas. non teñen así. Todas as que o tema do COVID, que por ser nun municipio, aquí no Concello, ten potestad o Concello. Claro. Entonces, si ven unha multa, eu como nós aquí podemos Cantas tratar? viñeron desas? Non sei ahora mismo, non sei si 3, me parece. Tres. Dúas ou tres, non sei fijo. Pero máis ou menos, pero bueno, dúas creo que chicas, despois outra vez. Pero entonces nós, como non temos a potestad, e vemos, se hai xente que está Pero cumplindo... básicamente serían as de circulación, as infraccións Sí, de así, circulación. sí. Outra non teño conocimiento deso. Vale, porque eu pensaba máis en infraccións de normas, por exemplo, en aforos de No, estacionamentos. ninguna. No, aquí non nos deu ninguna. Vale, Non quita que poida vir. tamén sería competencia municipal. Sí, que non las envían, exactamente. Sí, Vale, sí. y entonces se correspondería ya a policía o a la civil, si pasa de casualidade polo Concello, ve algunha infracción e aí pon, así. Entón manda ao Concello e entón o Concello despois actúa. Ten que actuar, pero claro, Vale. nós temos un problema nas Vale. ordenadas e todo eso. Vale. Entonces, que facemos? A ver, si todos están intentando cumplir as normas, as persoas que non cumplen, non se lleva a dar ningún tipo, ni cobrar ni nada, lógicamente é un agrave comparativo para as persoas que temos que estar aí, penso eu. Entonces, bueno, é un convenio entre a FEGAM, o sea, a FEGAM e a Xunta, eu creo que debemos estar de acordo sempre que sean cosas, vamos, deste estilo, que cando se fai entre a FEGAM e as administracións, digamos, concellos e as xuntas, é normal que todos procedamos. Desde logo, nós aquí o vamos a facer así, a maioría estánse adherindo ao convenio, porque temos esta problemática. E non é correcto que unha persona diga, no, eu fago de la gana aquí, e a mí non me pasa nada, e en cambio no outro lado, Sí, vamos a falar, non é un comunidade. a ver, está claro que as sancións, cando se incumplen a normativa de prevención para contagios, hai que impoñer sancións, pero tamén é certo que as sancións que impón a policía ás veces, de feito agora mesmo, hai moitas sancións impostas durante o período de confinamento que están sendo retiradas, non tramitadas e consideradas injustas ou facer a lei da lei Mordaza e aplicarse unha agravación na sanción que non correspondía. Por exemplo, deixe que non remate. Entón, o tema é, o volume de sancións que tramita o Concello me parece justificativo para decir que non somos capaces de tramitar este tipo de sancións. Eu estou de acordo en que a centralización, cando se supón un volume que o Concello non pode asumir, pois é o normal. Pero tamén botar competencias fora en cuestións nas que ti, o mellor, poderías, non outro xeito, modular e valorar se é necesario impoñer ou non a sanción, é interesante cando afecta aos vecinos. Porque o mellor a policía ve unha situación, creo que logo o Concello despois ten que valorar como foi esa circunstancia, se é certo ou non, e valorar a cuestión porque sucede no seu territorio. Entón, estando de acordo con que se pode centralizar, vexo perigoso que o Concello quera ese tipo de competencias a hora de impoñer as sancións, porque en todo caso non vai ser o Concello que decida, non vai ser o Concello, non vai ser a Casa Constitucional, sino que vai ser a Xunta de xeito aséptico e si tener en conta a situación real. Pero dito todo eso... Dito todo eso, con 3 sancións en casi un ano, ainda non, pero bueno, que non son, tal, pero tampouco é un volumen tan amplio de... Por exemplo, esas son de tráfico, que nos remite tráfico, porque nós non temos ni identificación ni nada. Unha vez que nos mandan a sanción, lógicamente nos temos que proceder a esa sanción. Non temos nin ordenanza ni nada, ni temos policía local, ni moito menos. Entón, nós non temos capacidade para poder facer isto. Non somos capaces, por moito que queira. Porque se aquí, non, hai un accidente, hai moitas cousas. Non está automatizado, pero capacidade. Bueno, capacidade, no, pero non hai máis personal. Nós aquí, nós desde logo, o dito, si con este convenio que se digo entre a FEGAM, nós, bueno, nós, os concellos,
E a Xunta, pois, lógicamente, decidimos aplicar isto que, polo menos, unha forma máis ágil, e cando a FEGAM decide eso, pois, nós estamos de acordo con a FEGAM, lógicamente, cos outros concellos tamén. Por eso traemos. Sí, Mateo. Sí, eu... Diego, queres preguntar unha cousa, unha dúbida que teño? Con respecto a este convenio, non se podría tramitar mediante decreto da alcaldía, para polo procedimento de urxencia? Que non se podría tramitar mientras que estaba también. Como se fixo co convenio de transporte metropolitano. No sé, ahora estamos valorando esto y con ciertas preguntas jurídicas tendrían que hacer un análisis, ¿sabes? Y espero que el requerimiento del alcalde es complejo. Claro, darte una respuesta jurídica tendría que ver los artículos y, bueno, A mí dame a sensación, estou bastante de acordo con o que di Begoña, é que ao final é un convenio para... Tampouco hai tantas sancións como para que sea tan dificultoso tramitalas, e ao final non deixa de ser un pouquinho un convenio para lavarse un pouco as mans e evadir as propias responsabilidades, onde vas indicar que colla a alcaldía. Traer isto ao pleno a min, a espera desas respostas. Recordo que aquí unha vez dixeron limpio de que só contan coa oposición cando son iniciativas controvertidas ou que poden ser a población malas, mentre que as boas non as traen aquí, como foi o convenio de transporte metropolitano, e non podemos nin siquiera debatilas. Xa imagino que non as traen por eso. Por o resto, evidentemente estamos na situación que estamos, e debe haber un seguimento, un control para que a población non se salte as normas e intentemos evolucionar un pouquinho a nivel deste embrollo no que estamos metidos, que é tan lamentable e tan desastroso. De estas competencias, eso de logo ten que ir ao pleno, que porque se non se trae ao pleno non é efectivo. Non sei, por eso pregunto. Non, a nos, xa o que se nos indicou, é algo que se contrario. De todas formas, é unha decisión da alcaldía tamén, suponendo que solamente haxa esta fórmula, se é así, e sobre a outra, pois decide se traer ao pleno. É unha competencia, lógicamente, miña, pero, bueno, estamos comentando que mire aí se pode facer de outra forma, pero eu xa lle digo que... sobre todo los asuntos importantes de convenios deben Deben claro que dice. Igual que por o eso- convenio metropolitano. Por eso digo, é o convenio do transporte metropolitano non trouxeron ao pleno. E tiñen que haber traído ao pleno, porque tamén é un convenio moi fundamental para a nosa. Aparte é un convenio que recordar que era 5 anos. Bueno, Un texto suficiente como para traer a pleno, polo menos, dar a nosa opinión. pero eso é outra cousa. Eso é un momento porque estamos con este tema, que non podo falar sobre as comedias. Está a favor do convenio? Eu vou facer. Abstense, ustedes? Abstención. Vamos a favor. Vamos pasar entonces ás mocións. Moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego de Arrois con a reaplicación da asistencia sanitaria. Perdón, si quere solamente a parte do seu razonamento, obviamente, pero si non lo quere de todo e quere poñer simplemente o resultado que pide a maior del defecto, que digo eu para non leilo todo, si quere leer todo. No, ese é un careo, claro. Vale, Xa sei defender a moción. No, pero por eso, digo, va poñendo para... As instruccións, pero xa sería o primeiro que dicir, vale. Vamos a ver, a moción, tema aberto, o tema da sanidade pública, que toda na atención primaria, que, como todos saberán, pois, viuse de alguma forma paralizada debido ao tema da COVID. Inicialmente tamén por falta de descoñecemento de como eran as vías de transmisión e centralizouse todo a través da atención telefónica. Esa paralización, que inicialmente podría ser entendible a estas alturas, que se continúe priorizando a atención telefónica frente a presencial, pois xa non ten sentido e incluso está causando pois problemas graves e incluso, bueno, en algúns casos, incluso temos un caso aquí
no Concello de Roi de mortes, pois unha deficiente diagnose que se podía ter evitado, non quero falar de negligencia directamente, pero que o mellor de terse feita a consulta presencialmente podía ter detectado os síntomas que do seu xeito, pois por unha chamada telefónica non se poden detectar. Entón, efectivamente, hai que poñer as medidas de seguridade necesaria tanto para os pacientes como para o personal sanitario que atende a esos pacientes, pero é imprescindible que se normalice xa a atención primaria. E despois que non pode utilizarse como excusa esa situación que foi, pois eso, de unha forma excepcional, para agora normalizar de xeito continuado no tempo unha reducción de servizos por parte da sanidade pública. Que ten que volver a prestar un servizo de calidade, xa foi recortada a bondo e non se poden seguir a tolerar estes recortes. Pedimos un voto a favor porque entendemos unha cosa que é boa para os vecinos. Entón non se fixe en que si aquí o que, claro, o responsable efectivamente é a Xunta de Galicia e o goberno do Partido Popular, moi ben, pero non se centre solamente en que o presenta o BNG e que vamos contra o PP. Pense en si os vecinos de Rois lles interesa que haxa unha asistencia sanitaria digna ou non, vale? Como tamén o BNG fai, e se lle vixo, por exemplo, que algunha das mocións que presentan vostedes nos parecen interesantes e que solamente votaremos a favor, a pesar de que as presentan vostedes. Entón, como outro día tamén decía o compañero do PSOE, o importante é ver o fondo da cuestión e non que partido político a presenta e ver se é bo ou non para os vecinos e vecinas. Vamos a ver, nos, cando, lógicamente, poñen aquí unha serie de medidas a aplicar, publicar de datos a situación das listas de espera hospitalarias, e poñer en marcha o plan de choque para reducilas. Este é un exemplo, non? Nos estas cousas, que se nos escapan a nos, de a nivel de publicar de inmediato, isto será para Galicia, non será solamente para aquí, me imagino, non hai que poñer que sea para Rois, non? Outras cousas. Os ollos de Rois, por exemplo, non? Digo eu. No, claro, que ustedes presentan co fraude fiscal é para Rois. Pero interesa non o fraude fiscal, interesa moita xente... E a sanidade non? Sí, a sanidade tamén. Non, a sanidade tamén. Non, dic que sí, pero non é o exemplo... Non podemos cerrarnos solamente, non é dicir, non, eso non interesa ou non interesa. Hai moitas cousas que interesan aos veciños. Normalmente, casi todos estamos todos interesados, porque hai moitos veciños e veciñas como yo, pois algún pensamos que non se sinte fastidiado, pois seguramente se fastidia moita xente por outras medidas que se toman, calquera que esto, non? Hai máis damnificados dos que pensamos, seguramente. Pois aumentar os orzamentos destinados á atención primaria hasta chegar ao 25% no inmediato dos 200 millóns de euros. Vamos a ver, eu creo que aquí, que sí que efectivamente hai faltas como todas as cousas, lógicamente, pero en comparación temos unha boa atención. Unha boa atención que se pode mellorar, sí, se pode mellorar. Comparación con que? Con todo o terceiro mundo? Non é o terceiro mundo, non é o terceiro mundo, nos aquí, sempre hai cousas que, lógicamente, algún fallo hai, como calquera que pode ter, sea un personal sanitario ou unha persona calquera, que neste caso sería o personal sanitario, pode ter un error como calquera, como que usted antes mencionou, que eu non sei quen é, nin o que é. Pero, bueno, para iso hai uns métodos para aclarar eso. Se alguén tuvo un problema, ten fórmulas legales. Entón, usted está de acordo en que é necesario volver, que é mellor a atención presencial que a telefónica? Eu penso que nos, a Xunta, está facendo unha boa labor. Nos a Xunta, vale? Non, a Xunta está facendo unha boa labor a nivel do que está facendo. Ustedes empeñanse en que non, pero nós en que sí. Entonces, sinto moito, nós isto non o podemos aprender desta maneira, porque non creemos, nos creemos que o que está facendo a Xunta redunda en beneficio para os nosos veciños e vecinas. O que está facendo a Xunta. Con eso queda aclarado. Mas creemos que o fai ben, que o está facendo ben. Ustedes creen que non o fai ben. Acaba de haber unha selección fai pouco, non sei lo por que se requiere isto, pero bueno, mira mucho, Sí, non estamos moi de acordo con nada.
creo que a Xunta sí que debe facerse responsable das súas accións. Levan 11 anos de recortes en sanidade. E non creo que utilizar o COVID como excusa para poñer unha atención de diagnóstico telefónico que sea eterna e que redunde nun deficiente servicio para os vecinos. É de certo que nesto houve queixas que non utilizo de Begoña, é moi certo, e que algunhas consecuencias nefastas. Usted di que temos unha moi bo servicio sanitario. Eu digo que temos moi bons profesionais sanitarios, pero eles mesmos non poden dicir que non teñen recursos suficientes, que non contan con material suficiente. A mí eso, francamente, non creo que sea para dicir que ben o fai a Xunta. A Xunta fai cousas ben, fai cousas malas, tampouco se pode mirar cegamente para un lado. Pero ademais nós estamos de acordo en que a atención telefónica o diagnóstico, que por exemplo a receta que nos implantou foi un avance moi importante, así o apoiamos, pero o diagnóstico non pode quedar aí. A xente necesita que a traten en sí, en directo, non por vía telefónica. Hai cousas que hai que ver, que senón podemos acabar nunha situación moi mala para a poboación canto aos servicios sanitarios. Por lo tanto, nos apoiamos totalmente a un frente de la. Acaba de decir aquí o señor Dos Santos. Sí, cando se trata de unha primeira visita, unha doença que apareceu de novo sin antecedentes, aí mandan ir ao consultorio. No caso este que vos digo, non era unha primeira visita. Bueno, xa, era precisamente por os antecedentes se tiña que ter en conta para evitar o fallecemento da persoa e que nos tiveron en conta. Sí, xa dixo o señor alcalde que sempre hai excepcións. Non, sabendo de excepcións como hai, porque a coherencia de somos personas sensatas, pensar que o diagnóstico telefónico verse e que debe ser a xente outra vez atendida no centro de saúde. Eu quero voto a favor tamén, eu quero voto a favor, eu creo que é algo positivo. Vamos seguir, que hai unha serie de concrecións que queren realizar o grupo do BNG que, digamos, pon en tela de juicio que se está facendo. Entonces, se se pon en tela de juicio que se está facendo, cos errores que haxa ou aciertos, que se pon en tela de juicio. Que o PP está facendo moi ben, que No. O goberno que non está sustentado por un grupo político, pero é o goberno, a Xunta. Non é solamente non é. Sí, como ustedes antes, nós, a Xunta. Claro. No. Bueno, a Xunta é eso. La sufrimos. Bueno, tampouco non entendo, a ver, é unha cosa como esta. Vamos a someter a un... No, pero, vamos a ver, eu creo que é entendible que cometense erros, fixan cousas malas. Está comentando cousas que están fora, non ten sentido. Eso digo despois o que queda. Ahora xa acabou de unha palabra, estamos na votación. Señor Regueira, vamos a votar. Dixo ben claro, a favor, e usted tamén dixo antes, estaba de acordo co grupo do BNG. Sí, acaba de decir que sean razonables. E nós vamos a... votamos en contra. Ustedes que definen a poboación este desatendida. É unha afirmación súa, pero iso non importa ni a... É unha pregunta, non é unha afirmación, unha pregunta. Non corresponde a pregunta. Vamos a ver, vamos entonces a pasar. A moción presentada polo PSOE de Rois sobre as accións para a visualización e consecución de igualdade do trato e non discriminación do colectivo LGTBI. Ten a palabra. Eu sigo a ler a moción. Nós non temos medo, nós somos. Era o que se coreaba na primeira marcha do orgullo en España, no ano 1977 en Barcelona. Marcha que foi disolta pola policía revisando varias persoas feridas e detidas. A nosa historia, o noso pasado, ten consecuencias no presente e no futuro. É a forma máis clara de saber como pensamos e entendemos a día de hoxe.
A homosexualidade foi perseguida e reprimida polo régimen franquista. O franquismo só concibía dous modelos de home e muller. O home, forte, robusto, macho e superior á muller, e a muller como fiel esposa, dedicada aos labores domésticos e nai seguridad. Legislaron en contra do colectivo LGTBI con normas como a Lei de Vagos e Maleantes e a Lei de Peligrosidade e Rehabilitación Social, na que establecían ata 5 anos de prisión ou de internamento nun centro psiquiátrico. No sistema médico calificábanse como enfermos mentais. Moitos recibiron electroshocks ou lobotomías, outros foron levados a campos de concentración, que dicían agrarios. Foron encarcelados e violados, outros desterrados. E todo isto ata cerca dos anos 80. E toda esta historia non nos la contan no colexio, omítese de forma consciente. Por qué? Temos medo de enfrentarnos á realidade. Temos medo de pensar que éramos uns animais incivilizados. Hoxe en día, no noso concello, vemos como algunhas das nosas amizades e veciñas de Rois teñen que reprimir quen son. Vemos como durante a época escolar se obrigan a ser aparentemente heterosexuais. E cando toca a denominada saída do armario, vemos a reacción dos seus familiares, dos vecinos, das vecinas. E volvemos á época franquista, con frases tipo unha desgracia. Isto é unha enfermidade, vamos a onde faga falta para curarse. Iso é unha anomalía da natureza. Prefiro ter un fillo retrasado. E ao fronte, un goberno municipal onde defenden que estas manifestacións son propias da liberdade de calquera familia, que non é responsabilidade da sociedade. Como se esa actitude intolerante e discriminante non fose un patrón de conduta mayoritaria na sociedade. As nosas decisións teñen consecuencias. Por iso creemos que a nivel local non podemos quedar ao marxe, porque as persoas LGTBI de Rois decidan marchar a vivir a outros lugares non é casualidade. Non van buscando novas oportunidades, só buscan poder ser quenes son, sen ser xulgados por iso. Por iso, unha vez máis, queremos mostrar unha posición clara, decidida e eficaz para defender os dereitos do colectivo LGTBI. A historia ensínanos que só loitando se conservan os dereitos, e por iso temos que seguir pelexando pola total liberación sexual. Por lo tanto, solicitamos ao manifestar públicamente o apoio da Corporación Municipal ao colectivo LGTBI e que se realicen accións sociais e educativas para a visibilización e consecución da igualdade de trato e non discriminación do colectivo LGTBI. A modo orientativo, que non é exhaustivo, organización de ponencias con persoas dos colectivos LGTBI, contacontos infantil de lecturas para a diversidade sexual, obras de teatro, cine LGTBI, concurso de debuxo sobre diversidade sexual, activismo LGTBI, conversas tipo diversidade nas artes escénicas, exposicións fotográficas, documentais históricos sobre o tratamento ao colectivo LGTBI. Antes de empezar a desarrollar a moción, quería agradecervos que diante do Concello estea unha acción feita pola Asociación de Escoruña, que xa é un paso enorme. Para desarrollar só vou poner os exemplos. O primeiro, o concelleiro máis novo Martín. A segunda persoa máis nova daqui son eu. Pois ben, no ano 2004-2005, nunha asignatura, Psicología Médico-Forense e Investigación de Delito, explicaronnos o doutor Javier Burón que a homosexualidade era unha anomalía ou alteración psíquica. Por que non lo explicou? Porque era un eximente da responsabilidade criminal. É dicir, a homosexualidade aparecía como unha anomalía no Manual de Diagnóstico Estadístico dos Trastornos Mentais que elabora a Asociación de Psiquiatras Americanos. Tamén aparecía na Clasificación Internacional de Enfermedades e de Problemas Relacionados ca Saúde da Organización Mundial da Saúde, 2004-2005. Si a nós nos ensina, ainda que non estaba de acordo, se a nós nos ensina que a homosexualidade é unha enfermedade mental, iso implica que todas as xeracións que foron educadas anteriormente
tanto psicólogos como xuristas van a considerar que a homosexualidade é iso. E non pasou, estamos falando do franquismo, cando eu nacín, Franco estaba morto. Non nacín con Franco. Algúns de vos sí, pero eu non. Poño outro exemplo. No mes de outubro, tiven que sair do armario 24 veces. Por culpa dunha visualización do pleno, donde se defendeu aquí o colectivo LGTBI, xa unha vez anterior. E o alcalde manifestou para votar en contra, porque igual a súa libertad non é a miña libertad, nin é a libertad de todos. Pois houve exactamente 24 personas que tiveron o atrevemento a preguntarme si eran lesbianas. Si o alcalde estaba reprimindo a miña orientación sexual ou se me estaban dicendo, non. Tienen que explicar a actitude habitual do alcalde. E tienen que sair 24 veces do armario, tienen que sair, é dicir, 24 veces decir que son heterosexual. E non son heterosexual porque me sentei aquí e decidí en serio. Non foi unha decisión consciente. É dicir, é porque sinto. E se fora lesbiana, pois sería lesbiana. E entón, iso é o que creo que falamos. É dicir, que me parece señal da acción, que me parece señal que os movades e pagades algo neste sentido, pero a ver se teñen a vez tamén apoiarles públicamente. As propostas non ten máis. Ten algo que dicir, señora Begoña? Sí. Nada, simplemente compartimos o sentido da moción e o contido da moción. Efectivamente, sobre todo a sociedade en xeral, a nivel mundial, sobre todo se cada con máis incidencia nos concellos rurales, hai moitísimo descoñecemento todavía do que é a educación en liberdade, siguen existindo moitísimos preconceitos sobre o que é a homosexualidade, a transexualidade. Entón, fomentar desde o Concello liñas que sexan divulgativas, que axuden a educar en igualdade nesse sentido e que de alguna forma visibilice a existencia dese colectivo, pois pareceríamos moi interesante e entón vamos a apoiar a moción. Eu creo que están confundindo términos de con expresa cousas que a veces que non teñen moito sentido. Como por exemplo? Por exemplo, hoxe en día no noso Concello vemos como algunhas das amizades teñen que reprimir quen son. Sí. Eu non o veixo, pero non ten nada que ver. A nosa aquí sempre que dixen todo defende a libertad. Usted non defende. Usted non defende a libertad. Usted quer simplemente que os outros fagan o que usted quer. Ese é a diferencia que hai. Eu no outro pleno Sí, posellei un pero un exemplo momento, que estou concreto. falando, ahora Sí, estou falando. por suposto. Un momento. Que teño unhas cousas que decir. Ah, sí. Vale. Entonces, pues vemos como durante a época escolar se obligan a ser aparentemente heterosexuais. Vamos a ver. Pero ¿por qué? O sea, ¿por qué se pone aquí eso? É que a mí, cando leo isto, se obligan. Pero os neos que se obligan, pero como dice, si, bueno, primeiro usted xa non ten neno, pero bueno, suponiendo que así fora, que diga, no, pues me pasou a mí, ou lle pasou a fulano, ou a quen sea. Se obligan Pero a que eles mesmos, estou non falando que eu, pero obliguen. esa é unha opinión súa. Deixenme falar, por favor. Digo que isto todo son opinións súas. Se debe ver, se ve o mundo, pero non ve, o sea, cando aquí pon que se den incluso vemos as reaccións dos seus familiares e veciñas e volvemos á época franquista con frases de tipo unha desgraza. Pero por qué? Por que dice isto? Usted conoce a alguén que lle pasara eso? Eu mismo casei a personas do mismo sexo, sin problema ningún, por favor. É que non hai que crear un problema donde non hai. Aquí non hai ningún tipo deste goberno que, lógicamente, persigue a libertad siempre. Siempre. A libertad de sexo, de creencia e de religión. Persigue. Sí, que está. Sí. Que claro, que sí, que persigue, que cree na libertad, que ten que haber libertad, e que se queran poñer aquí, como están poñendo, que iso é unha anualidade da natureza, prefiero un fillo que pero iso di unha persona de parte, pero na realidad non é así. Pero ahora, ela ten esa opinión, unha persona concelleira ten unha opinión, me parece moi ben que teña esa opinión,
alá libre ela, seu libre albedrío, pero nós non temos esa opinión. Nin a maioría da sociedade ten esta opinión. Que hai opinións así, vale, non estou dicindo o contrario, pero aí que estuve salido 24 veces do armario para explicar e tal, pues, sí, hai que explicar. Sí, salen exactamente 24 pues, e ao frente, 24 mensajes que findo son heterosexuales. Espere, que estou falando, se eu digo eu que non pode ser así, mire, e ao frente un goberno municipal onde defende que estas manifestacións son propias da libertade de calquera familia que non é responsabilidade da sociedade. O sea, como si esa actitud intolerante e discriminante non fose un patrón de conducta mayoritaria na sociedade. Pero vamos a ver, se digo que hai libertad, e despois, é o que digo, si pertenece ao ámbito da libertad das personas, pero que non se me pode decir que se van de aquí do pueblo porque aquí se sinten discriminadas, pero que non é verdad, porque se teñen que ir, eu non conozco a nadie de verdad que sea discriminada por eso, nada. ¿Conoce alguna persona Pero del no, colectivo LGTBI? Sí. No, LGTBI no. No, eu non. Perfecto. Pero non ten nada que ver, eu non. Pero a ver, espera un momento. A ver, déxame, estamos aquí. No, estamos... despois temos turno de palabra e despois acabamos, xa está. Non se preocupe. As nosas decisións teñen consecuencias. Roy decida marchar a vivir a outros lugares non é casualidade. No, eso é que non nos podemos consentir. Porque, vamos a ver, pero isto non pode ser que nos lo traiga aquí dicíndonos isto, queréndonos decir o sea, unha verdad que usted conta, pero que non é verdad. O sea, conta a súa verdad, pero non é a verdad. O cual eu non estou de acordo isto, e depois apoiar ao colectivo, pois sí, ao lado do resto que pongo aquí, non. Eu digo que non. Pero bueno, tengo todo da palabra. Pero dicir eu só a ver. dúas cousas. Sí, a ver, o sábado inaugurouse aquí diante do Concello a exposición A Rede Visible, vale? Na cal participaban 12 mulleres que daban conta da súa diversidade da sexualidade, vale? E da identidade de xénero das mulleres galegas a través da exposición da fotógrafa esta Susana Milnes Aler, vale? Estas mulleres que son pertencentes ao mundo da cultura, do deporte, da política, da artesanía, do mundo empresarial, do sindicalismo, vale? Podes dar os nombres, seguramente conoces alguna, vale? Elena Ferro, Xacia Feire, Marta Álvarez, Lucía Trenor, Cristófo, Artemisa Semedo, Marta Fernández, Rocío Fraga, Andrea Núñez, Cristina Yagüe, Patricia Álvarez Parcedo, vale? Digo, no, ¿qué decías? Que todos veces aprenden de memoria. Sí, pero que algunas ya las conocía. Vale, ¿qué nos quieres decir? Bueno, pues nada, que dixemos, supoño que virán os nosos compañeros do PSOE, sabendo que era a inauguración, que estaban elas aquí, publicaron nas redes sociales, As redes se sociales publicou no canal de na comunicación prensa, oficial a un grupo na de prensa corporación. que o publicaron eles mesmos. Cuando quieras que veñamos, convídanos. Exacto, dixemos un montón de veces. Hai actas plenarias nas que solicito que se nos avisen das actas oficiales. Non se nos avisen. Non acuses, Tampouco me invitaron a mí directamente, acabas de ser maliciosa. A mí non me invitaron directamente, señor, A mí porque me tampouco me enterei invitaron, a a mí se me través invitaron ao da Madrid. prensa, vale? Porque a mí Da prensa me parece enterei. un orgullo moi grande que se esté aí fora. Vale. Se me hubieran invitado, hubiera visto. Bueno, mire, Acabas de hacer una acusación maliciosa. dito esto, pido a dimisión tanto do señor Regueira como da señora Patricia, vale, por los insultos alzados hacia a miña persona, Que insulto? vale, hacia os traballadores municipais, vale, hacia o pobo de Rois, hacia a obra pública, hacia os meus compañeros de corporación, vale, e seguiría así, así e así, etcétera, vale. E con esto, se da palabra ao meu compañeiro. Como dice o señor Tojo, é a súa opinión.
Vale? Eu pedei a palabra para rematar, Sí, non para no, contestar. no, para rematar a súa, así despois. Remate, despois remate. Non te bate a palabra. Claro. Bueno, está. Respecto ao que antes falábamos, vostede decía que isto non pasaba en Rois, non, señor Cojo? Que isto non pasaba en Rois, pero Non pregunteille tome as se palabras que lle dixen coñecía, eu. un segundo. Non conozco, pero xe lle digo, A non ver, é esto fácil. no meu turno de palabra, Sí, sí, ¿sí o pero no? despois xe lle digo, Perfecto. vale, vale. Moi ben, gracias. Pregunteille se coñecía algunha persoa do colectivo LGTBI en Rois e dixome que non. Entón, digolle, como está tan seguro de afirmar que hai persoas de Rois que son lesbianas, que son homosexuais, que non marcharon de Rois porque os veciños, veciñas, os pais falaban. Eu non digo que vostede diga que prefiere un fillo retrasado. Eu non digo que vostede diga eso. Eu dígolle que hai a persoas aquí de Rois que lle dixeron eso. E vamos, eu digo así, con todas as letras. Aquí, non sei. E dixeron... Podo lle decir que Martín e eu coincidimos no colexio con algunha persoa que foi aparentemente heterosexual, que é do colectivo, pero disimulou no selo. E que se levou ao salir. Non sei se Martín se dá conta ou non, pero... Me conta varios casos, pero non todo o mundo. Pero disimularon. E si conoces a Pero súa estaban historia... coaccionados. A súa historia... Estaban coaccionados aquí no centro, que estudiamos No, pero eu digo que eles toman a decisión Vale. de aparentar ser algo que non pero son expós a aquí por coacción. Que? Que eles non poden ser eles porque aquí onde vivimos os están apertando seguido. Neste caso, cando é todo o contrario, que ben sabes onde estudiamos os dous. Estudiamos xuntos. Había eso que ti dis? Non había. Había. Non é que nos os coaccionáramos, xa decidían eles non salir. Bueno, pero non digas E que había eso. decíano Ti non digas eso. conscientemente. Non é Porque por ti, por debemos mí. estudiar en sitios diferentes, por a pinta. Porque creo que ninguén leu eso, pero bueno. O teu punto de vista, depende. Non é o de todos, Pero non é só o meu. Vale. Quero dicir, Pero a maioría non e pensa igual. para a forma de saberlo, organizade por ponentes con persoas dos colectivos LGTBI e que conten eles a súa historia, e elas. E entón, vemos... Pero gracias ás redes sociales, a cada unha xente das xa persoas. se manifesta. Eu vin perfectamente como xente daqui de Rois usa as redes sociales para decir son lesbiana e soy de Rois. Usted non a ven. Non a ven. E parece Entonces non sei esa xente a ver, sale do armario cando eles queren. Aquí non se coacciona a nadie, señora Patricia. No. A nadie. Todo o mundo ten a súa libertad de expresión. No apoiamos desde o Concello, porque nos apoia. Desde a Corporación Municipal, porque non apoiamos. Vamos a ver, eu apoio a este colectivo e sempre o apoiei, vale? E usted vai aí, pregunta a servicios sociales e lle dirán que teñen o meu apoio, vale? Sea o colectivo que sea a orientación sexual que teñan, me dá igual. Eu, porque non estou de acordo, é coas súas formas, coa súa forma de actuar, vale? E de querer amedrantar a xente de Rois. Vale, simplemente eso. No, Acabe. No, Bueno, eu creo que é o reflejo do que está a decir usted, acaba de decir a nosa compañeira Mercedes Masa. Eu creo que queda medianamente claro. Tamén hai un compañeiro Martín e dixo que, bueno, usted quizá o ve solo dunha parte, non o ve englobado, non? Porque aquí dúas opinións xa non coinciden. Eu, polo que estou vendo, usted unha idea dunha sociedade que non sei a sociedade cal é o seu modelo de social, non o sei, pero desde logo que non coincide na maioría. No colexio de Rois España é imposible a que un rapaz por levar gafas. Concello non, Digo, no colexio, dixo, no colexio de Eu Rois xa dixo. España é imposible a un rapaz hasta por levar gafas. Pola roupa que viste, pola aldea da que é, Pero, por pola favor, confiada, pero non. eso hai Ai, puntos. sí, é así. Puntos para eso non é un ayuntamiento. O concello non é. Non, había, completamente, vamos a ver, Non é o concello, non é o concello. No, pero tu concello, sabendo que existe esa situación, de que os Non, dos... a min dixeron algo, vinieron aquí a non temos conocimiento de eso. Bueno, A
mí teñen que vir aquí e decir o que sea. No, pero pimiento non temos que andar. Entón, Non andamos con eso, non é espacio. un nena teña a capacidade para no colexio decir abertamente que é gay e comportarse con liberdade, cando que intenta encaixar, pois non entra. Vale, nos, o que digo eu, apoiamos, o sea, mostramos o apoio ao colectivo LGTBI, como xa está queda demostrado, xa o ano pasado con accións e máis veces, e xunto con esta tamén, con esta outra máis que acabamos de ter. O ano pasado? Sí, fixéramos tamén, cando foi de, xa lle comentamos aquí. Bueno, Sí, sí, o ano pasado. exactamente, sí. Correcto. Bueno, entonces, bueno, dito eso, A mí me parece... mostramos o apoio, pero non a todo. No. Nos a todo isto que usted pon aquí, pois nos vamos a facer según instancias do goberno da Consellería correspondiente de Asuntos Sociales as accións derivadas, pero non que usted todo isto que pon aquí, Son orientativas. eu creo que usted pon aquí está fora de lugar. Usted está fora de, en ese aspecto está fora de lugar, pero bueno, penso eu da miña forma de ser. Vale, pues vamos a someter a votación entonces a esta moción. O noso grupo, xa lle digo, mostra o apoio colectivo LGTBI, pero non a todas estas medidas de unha conselleira, porque creo que queda retratada a fórmula que ela pretende impoñer. Nada máis. Nos votamos en contra, e ustedes, a favor? Nos a favor. Nada. Bueno, pasamos entonces a unha moción do Grupo Municipal do Partido Popular de Reis para a adopción de medidas económicas e sociais en defensa dos autónomos e das peñas afectadas polas restriccións impostas pola crise sanitaria derivada do COVID-19. Non vai dar entender? Sí, non, te digo si ten algo, non, pero penso que non defendemos, eu creo que Igual, vamos a sei, ver. No, vamos a ver, eu a proposta de acordos, non, pero bueno. Hombre, yo para saber si sabe de que vai. Que sí. Vale. Hombre, si non a debería. Non sei que, non, a medida que eu penso que reservar unha partida específica dos orzamentos municipais con plan de retribución económica. No tenía escaleras. Era para que me dera a súa opinión de por que fan esas medidas e non outras. Leer, se se sabe ler, o pasa que entendo que ler. Porque a mellor, non, é outra afirmación tamén, hai que entender o que se ve. Non só ler entre líneas, Bueno, os estudios suficientes. Vale, pero que sí, pero non fai falta que non fai falta que mo diga así. Igual se lee, xa sei, claro que se lee que sabe ler, gracias a Dios, hombre. Eu É máis algo quería que me máis. explicara por que decide adoptar estas medidas non outras, como alcalde que é, e que trae unha moción na que di que o Concello vai facer algo, que me explicara a súa posición política, non considero o contido da moción, si é posible. Que? Consideramos que pode. Pode ser, pero tamén, a parte de posición política tamén, lógicamente... Política, que sea un alcalde dunha formación política. Bueno, E depende dunha acción política no Concello. tamén política, pero bueno, neste caso de Acción política. eu non son como a BNG, que son outro tipo de... usted non é político. No político sí, pero foi dicindo que son alcalde. Estou parado por un grupo político. Ustedes simplemente fan política de todo, pero eu son alcalde dos veciños e das veciñas. Dos seus e dos que lle votan a usted e a todos nós. Municipal, a Sí. non te gusta a palabra. No, pero todo. Nos en ese aspecto temos máis libertad que a que ten usted. Que pertence a un partido político que, bueno, que en ese aspecto, vamos, que restringe moito máis. Sí, Hombre, penso que sí. Xa te digo de antemano. Vaya así, sí. Pasa que a súa ideología, vamos, queda patente, non? Digo eu, me imagino que tamén, eu creo que é conocida por todos. A súa ideología, Son claro. nacionalistas, sí. Claro. Non hai problema. Como? Que son nacionalistas. Nacionalista, pero non, algo máis, non? A das súas... non solamente é nacionalismo. Vale. De esquerdas. Son medios de comunicación ahora mismo están se preguntando si eu pretendo estar de acordo con o medios de comunicación. Feijóo é nacionalista, por isto. E a economista xa que están desarrollando eso, igual que o dices últimamente. Defendeu, o Bloco polo menos defendeu a Galicia porque sabe o piso. Tienes que ser por as razóns que fose. Xa, o Así que é para que todo o negro de nacionalista. frente a Galicia, Era que non dá despeno frente a Galicia. O Bloco polo menos tuvo dignidade. Sí, sí.
non vedes que ahora leva un tempo, eran amigos do PSOE, ahora teñen un tempo que está cambiado. Dá respeto. A política fai extraños compañeros de cama, comprende? Bueno, eu penso que a nivel do pobre, que isto é un está agora que é algo moi un pouco correu este mismo, desde que nos teñamos de moda lindísima xente, é algo moi grave o que está pasando, pois desde aquí do Concello xa fixemos accións para na axuda do pequeno comercio, autónomos, as pymes, pero quizá hai ora uns fondos que van a vir, fondos europeos, daí ven o de Next Generation, que é de Europa, porque debemos todos plantear proxectos e que de forma que cheguen a Madrid ou a Europa, lógicamente, para que a Xunta, pues, lógicamente, tramite, xunte todos os proxectos que haxa, e nos pedimos que dentro dos fondos que o municipio reciba deste mecanismo sean especialmente paralizados no Concello desde o 13 de marzo de 2020 proxectos que poden desenvolver accións de digitalización e eficiencia enerxética. É dicir, pedimos eso, entre outras elixibles nestes fondos que lle permitan reactivar o seu negocio. Estamos planteando que dentro desta siguiente generación que se vai a impoñer, que todo o mundo está presentando proxectos, pois nós tamén queremos que os nosos fondos se incluyen para eso. A nivel de unha partida orzamentaria, pois nós temos eso considerado lógicamente, para axudar, e despois proceder a se houver alguén que teña unha obra ou que sea, ou fixera fondos e non pudera abrir, ou sea, fondos algún tipo de actuación nun negocio, pois que se poida dar, lógicamente, esa devolución. Despois, flexibilizar temporalmente, como xa así calquera persona que ven aquí ou así manifestamos, das terrazas ou que necesiten un negocio, pois estamos tratando de axudarlle na medida do posible para que sea máis verdadero esta desgracia que estamos a ter. Desde aquí, xa digo, xa fixemos campañas de visualización que hai que facer máis, entre elas esta, por exemplo, de unha partida, un orzamento, e a maiores de eso, estas propostas. Seguramente habrá sempre alguna cousa que se pode facer a maiores, que se fará a medida que se pode ir avanzando nesto, que a ver como vai o tema da pandemia, que non está indo do mellor, pero, bueno, intentar ir cada paso dando pasos firmes para axudarlle aos máis necesitados neste caso. Por eso tenemos isto aquí. É política socialista, non te estarás equivocado. Vamos a ver. Se llama una partida que tengo que votar a favor, ¿vale? Por estar tan claro, se arroba igual, pero bueno. No, igual non está. En todo caso, hai unhas cuestións que se que chaman un pouco a atención, non? Primeiro, resolver unha partida, non sabemos canto vai ser esa partida, nin cal van a estar os orzamentos do 2021, xa estamos en 2021 e ainda non temos os orzamentos correspondentes, entón non sabemos canto vai ser esa cuantía, nin nada, entón está moi ben, o predecesor, é un compromiso, consideramos a caído, e esas axudas o que estaría de saber en que cuantía, en que medida e demais, e que se será un programa serio, vale? É dicir, facer un programa de axudas ás pequenas empresas, de decir, bueno, canto é a cuantía que tiveron que pagar durante 6 meses para que se les dé axuda, en que se les vai a axudar, canto por tal, etcétera, que non sabemos. Entón, que se les axude, parece nos ben, pero nos queda un pouco valeiro isto de contido. Despois, o do Next Generation, é que, vamos a ver, tal como vamos na parte dos fondos europeos a nivel estatal, e aí tocaría a joven culpa ao PSOE, claro, Galiza vai sair moi perjudicada. No conxunto de Galiza van vir moito menos do que deberá vir. E despois diso, ainda van a destinar unha parte aos diferentes concellos, porque non sabemos canto nos vai a chegar, nin canto nos vai a chegar. É dicir, nin canto, nin canto. Vale? Entón, está moi ben, a orientación esa ao tema energético é o acondicionamento dos propios fondos, entón non é algo que se inventaran vostedes, pero tamén nos parece ben. O que pasa é que tampouco outra vez non hai, non sabemos en que vai a consistir esas axudas.
Despois, o das terrazas. A ver, toda a axuda toda a axuda ben recibida, pero realmente tampouco creo que sexa o que vai salvar un negocio, que se le devolvan as taxas de 6 meses do ano pasado. Canto paga un negocio, non sei, non teño ni idea, de licencia de terraza no Concello, de media, ao ano. Non sei se hablamos. Non me falamos de nada. Entón, No, o que facemos é ampliar, se acaso queren ampliar máis. No, aquí hai que se vai a devolver as taxas municipais e van a terraza. Si a les Vale, entón, eso xa non... Bueno, pero non só sin permitir, si necesitan ampliar, por ejemplo... Sí, xa chego aí, é o seguinte punto, por favor, deixame seguir. En todo caso, eso, eu pensaba que era unha cantidad simbólica, que se siquiera de terminal, perfecto. Pues entón, ese punto queda tamén no contido. As de construccións, entendo lógicamente que se lles prorrogue, ou, neste caso, que se lles prorroga se non queren facer a obra, vale. O normal sería, en todo caso, que se lles prorrogar a licencia, e unha vez caducada, se non se pudo facer por tema de COVID, que se continuara, mas que devolverse as taxas, non? Pero, bueno, tamén, se eres que solicitar a devolución en lugar da prórroga, pois tamén me parece ben. E logo, o de colaborar na medida do posible, pois parece genial, pero vale, que o número de terrazas e uso de vías públicas no Concello tampouco creo que sexa tal. Total, que a que nos parece ben, non vai a supoñer nada. Por lo menos a curto prazo, para axudar as empresas que están agora mesmo a punto de pechar porque tuveron unha serie de restriccións nos últimos 6 meses. Entón, pois, tería resultado que será algo pues, que efectivamente se pudiera empezar a aplicar. Que dixo ao final? Que les tería gustado que será algo, un programa real de axudas ás pequenas e medianas empresas que non Aquí na dixo. presupuestaria, pois hai xente que fixo unhas solicitudes aquí e se alguén se quedara fora porque a veces non chegan o diñeiro, pois nos vamos a que esas persoas que xa solicitaron poidan ter acceso a este tipo de axudas. Porque, lógicamente, para que nadie se quede fora. Xa levan axudas de outras cousas, como este compartido, pois pode facer. E hai que ter unha barriga de presupuestación. Pero non son axudas municipais. É municipais. Eso é solamente do Concello. Pero que esta xente non Pero está. hai axudas xa do Concello. Eh? Hai axudas propias do Concello xa. No, do Concello non. Ah, entón estaba de... No, en este caso sería do Concello. Valorar axudas Xa, non, municipais. xa. Agora a Diputación que complementa o Concello. Pero hai que meter no presupuesto. Correcto. Agora sí que entendo. Claro, é así. É que ten que ser Pero así. claro, Pues que vai. mas para ser eso. No, Pero axudas municipais. No, que era moi no, pero que Eu Pero Generation no, pero claro, que está en Madrid, No, pero ese- para complejidad que ten ese plan. No, pero ese Eso non é para... Bueno, pero hai Eu que creo que o ser Ayuntamiento ten que pedir unha subvención nun plan Next Generation, cuidadito a ver como saca como a hora, acaba, claro que foi. Sin entrar na segunda parte. Bueno, Sí, no, estaba un pouco abraiado con eso que estaba dicindo, do plan reactiva, que está confundindo unha cousa con outra, o das churras merinas, eu creo que se me dá o plan reactiva, que por certo non aparece nesta moción, que aparecen as axudas da Xunta, que son boas axudas, por certo, pero non aparece no plan reactiva, eu me mezclo unha cousa con outra, quero facer antes de nada, antes de comentar catro cousas, xa lle digo que nós tamén apoiamos todo isto, é necesario, a situación é complicada, e os PMs e os autónomos necesitan toda a axuda que se poida prestar. Pero co tema das terrazas que falamos antes, é que teña unha dúbida. Vale, se me quedou claro, tiña dúas dúbidas. Unha se me quedou claro que non hai tasa, e por tanto non se lle pode devolver unha tasa, que non hai. E a segunda é, e pregunto ao mellor Diego, se non responder, de que non temos unha ordenanza de terrazas. E se non temos unha ordenanza de terrazas, temos que adaptar a unha norma superior e non podemos flexibilizar, é dicir, a distribución de terraza en canto a ampliar mesas ou tal, ou non ter unha ordenanza propia, non podemos flexibilizar, non podemos actuar sobre unha norma de rango superior a municipal, entendo eu, non sei, Diego, se me podes corregir aquí, ou se estou acertado. No sé que no tenemos una La pregunta- seguro que no tenemos Ya. una de terraza. Entonces, eu que está planteando aquí, o cuarto punto é unha ambigüedade xa en sí, é dicir, o terceiro ou cuarto punto que ustedes plantean aquí, en Rocha non é explicado. Claro, que hai que plantear se facer unha ordenanza de terraza. Anticipo de nóminas de antes, este fixe un pouco de gracia, porque eu recordei que tamén a Xunta de Galicia menuda liou os ERTES, tramitando os mal e tarde, e moitos tardaron en cobrar tamén precisamente a Xunta, tardaron tramitados. Pero ustedes tamén, claro, as opinións son así a miña como é, así como é.
falan de todas as administracións debemos continuar afondando nesta liña de apoio. O noso Concello debe traballar coa máxima lealdade e coordinación. Sabe que é isto? Estas son as medidas que nós presentamos, hasta 13 medidas no mes de maio. Algunas explicaronse, ustedes dirán, non lle vou nin desmentir que xa tiña pensado facelo, outras das que están aquí, que me aparecen aquí. A mí o que me molestou foran que non tiveran nin a cortesía de responder. Ustedes falan deso, de que nos avisan, de que falan con nós. O meu número de teléfono teño aí arriba. Puedo me chamar, non sei, para estudiar. Nada. Nada. Eu, francamente, vexo unha falta de cortesía total para este grupo, o que falábamos antes do desprecio. Pero, bueno, non vou afondar moito neso. Eu creo que xa todos máis ou menos temos unha idea dos demais. A moción en sí está ben, pois debido a unha situación catastrófica que estamos vivindo, muitas empresas necesitan a axuda das administracións. Pouco máis hai que dicir. Sí que me gustaría, o que tamén explicar un poquinho mellor, eso de reservar unha partida, canto van a reservar esa partida, como a van a distribuir, de onde van a adquirir os recursos, ou de onde van a sacar eses fondos. Pois sí, claro, a distribución de partidas e de fondos para ser de un xeito, se tamén ter un lado, e que ter do outro. Eso é un tema do goberno, sacando de un lado ou do outro, non. Ten que ver eso. Usted non sabe nin se vai para unha cousa ou para a outra, lógicamente. Se usted ten que sacar un ou vai para un lado ou para outro, bueno, hai que casar, pero o presupuesto, lógicamente, eso depende de unha cantidad de dinero. Claro, pero bueno, está claro. Usted quere facer crear unha partida específica, a maiores do que xa ten. Pero é un presupuesto novo, pero é un presupuesto novo, señor Miguel. É un presupuesto novo. Bueno, Reguina Miguel. Reguina. Porque é un presupuesto novo que me dice que a mí, se de partida vou a sacar ou vou a poñer. Pero vamos a ver. Porque sabe vostede iso, hombre, pero por favor. Hombre, é que é unha cosa que non acabo de entender. Non, que ten que sacar, ten que poñer os que non temos os orzamentos arriba da mesa. Estamos con estas gran ainda nos dedos. Entonces, evidentemente, aquí estamos falando de conjeturas. Bueno, conjeturas non, algo que descoñece. Usted seguramente os teña, eu non os teño. Estou dicindo que vamos a facer. O sea, que estou dicindo, xa, era claro que vamos a facer. Sí, pero que non están Pero eso está por resolver a parte que... Entonces, yo digo que apoyamos, non mayor. Vale, pues muy bien, Peña. É un presupuesto que vai dirigido a Diputación, a favor dos outros, pero bueno, non está. É un presupuesto que vai dirigido a solicitudes, vai dirigido a Diputación, o que sea probable é ou non é. O 20% é punto, o que sube. Só hai algo máis. Porque con un plan dese, un Regeneration, un Next Generation... Non ten nada que ver iso, eu cando vi isto dixen, hostia, aí vai o polígono do 20 que vai desarrollar industrialmente para toda a farrera como va. Pero claro, estaba alucinando. Evolucionado. Claro, ou facer unha carretera de 2 carriles, desde o Roito claro. Si que esto unha autopista. Claro. En la ejecutar. Autopista non, pero hubo variantes e que botaxe de voz abaixo. Oh, Usted. Botaxe de voz abaixo. Usted. As propias feitas. Os únicos que firmaron... Non teña razón que era o que estaba ali. Os únicos que firmaron unha... Pregunto. Digamos. Pregunto. Hombre, os únicos que firmaron, que eu creo que nunca, non creo que pasara eso nunca, foi o seu bipartito con usted, unha renuncia ao desvío que había, 120 millones de pesetas. Entón, eu teño un documento. Pero o documento de que se renunciou, sí, señora. A Diputación. Claro, logo non hubo a renuncia, non hubo desvío por a izquierda. E por justifique o outro novo renunciando ao anterior, cos 120 millones concedidos. Sendo todos con a presidente da Diputación, pero sei que me conta. Tens documento desos? Bueno, claro, tío. Vou soltalas así. No, eso foi un trazado que pasaron os ingenieros da Diputación que non dixo nada. A máis eran todos cocheros. Bueno, non sabía socialista, carai. O que ten que haber unha millón aí por la derecha por la izquierda, pero este porque non digo nada. Mira, iso, tanto Vázquez non era esos... Non sei, se era... Vamos a ver esta moción xa, non fixo nada. Están por ver ainda. No, los demás que tenemos que hacer nuestra política. Vamos a darle... Está ben, digamos. Las tres. Eso, vamos a dar... Bueno, igual.
Vamos aquí. Foi un año antes. Pero sabes en que época estamos con esa carretera? Estamos nunha época da vida fai 60 ou 70 anos. O que di a xente, a carretera fixos acojonantemente ben, para a época. Para a época. Soltaron un burro en Rois e chegou o día. Ese é o trazado. É o trazado que tes. E sabes como dá un sitio Bum, trazado? bum, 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 bum. É que non está a altura dos tempos. Nunca vemos. Eso sabemos nós tamén. Pero que non lo ves. Tamén. Non tiene mole ficha, verdad? Vamos, estamos esperando ainda pola outra, non fan un. E todo o que non se manda da xunta, Que? vamos Vamos a ir para atrás. Pues igual que correo quitarse a foto, non podía presionar un poquinho, non? Pero Vale. xa presión. En vez de dicir, estou esperando pola outra. Imos non, Claro, aquí va a pública. A foto enseguida, correo. Para que pues? Imos non, aquí va a Por pública. favor, frente a Nós queremos a carretera, a da Lama e a outra, lógicamente. Igual, Eso da Diputación é o que ten que facer, arreglar. E se dan carros, Iso é o que ten que facer a Diputación, arreglar as carreteras, que nada máis. Iso é o que ten que facer a Diputación. Sabes tamén? Ou non, ou non. O paso de Vamos. as contas era dos proxectos. Eso, sí, Bueno. dos proyectos, sí. Bueno, vamos a ver. Pero en directo, entonces, eso sí que é o que non me dá para mí, que non sabía. Bueno, vamos a moción entonces, a siguiente. Moción do Grupo Municipal Popular en apoio da autonomía financiera de Galicia. Bueno, vamos a ver, temos unha serie de propostas de acordos, eu creo que xa teñen todo isto. Primeiro, instar ao Goberno Central a que respecta a autonomía financiera e capacidade normativa en materia tributaria que a Constitución, o Estado de Autonomía e as leyes que reconocen a Galicia. Instar ao Goberno Central a que os acordos que se adopten en ámbitos que afecten a capacidade financiera de Galicia sexan tomados no marco do Consello da Política Fiscal e Financiera, órgano multilateral no que están representados todas as comunidades autónomas e da Comisión Mixta de Transferencias de Estado, Comunidade Autónoma de Galicia. Terceiro, instar os grupos parlamentarios do Congreso de Diputados e do Senado a que na tramitación parlamentaria do proxecto de lei de medidas de prevención e loita contra o fraude fiscal actualmente no Congreso se proceda á supresión do artigo da reforma Lei 35/2006 del impuesto sobre a renta das persoas físicas para introducir a acción legal consciente de declarar como comportamento fraudulento que non admite prova en contrario toda a venta dos bens recibidos a través dos pactos sucesorios en vida regulados no dereito civil de Galicia por tratarse dunha clara e injustificada vulneración da autonomía competencial e financiera da Comunidade Autónoma de Galicia e do principio de lealdade institucional que debe presidir as relacións entre a Administración Xeral do Estado e a Comunidade Autónoma de Galicia. Bueno, isto o que nos entiendanos que con esta moción, bueno, esta moción está Esquerra Republicana, lógicamente, con isto, o goberno do señor Sánchez, pues acepta todo isto. Eu digo que nós que estamos, xa se paga bastante, xa se paga bastante aquí, estamos a pagar demais, danzas en vida e todo iso, nós aquí que temos o imposto de sucesións, que non hai prácticamente, que nos queren todavía gravar e queren ir hacia iso. Iso é o que quere fazer o goberno, que queren instaurar outra vez o imposto de sucesións e todo iso. Nós non estamos de acordo con iso. Bueno, en resumidas cuentas, é o que máis interesa. Non se explico agora o que queren. Pero que quere facer iso? Sí, a ver, dígame. Que quere facer iso, non? Vos, O goberno este... bueno, O goberno do Sí. Ai, hai que pagar outra vez, madre. ai, me cago en Dios. Non é iso. Se non estamos acostumbrados a que nos veñan arriba con un tramo. A ver, efectivamente, hai unha parte que como negar xa presentou de feito unha emenda ao proxecto de lei que presentou o PSOE, aí es que era un momento, non ten nada que ver, non nos vai ter xa no medio, para evitar esta reforma, que non sería unha modificación para pagar por imposto de sucesións, sino para pagar no IRPF, vale? Polo tal, quen recibiu un ben en vida, si se produce a venda antes de que morra o causante, o que lle deixa o ben a ese familiar, pois teria que pagar a plusvalía non só desde que o recibe, sino desde que o causante o adquirira. Entón, imaginaremos en casa, sobre todo, a regularización dos prezos, sobre todo son pisos de cidades, pois é moi importante, porque pois efectivamente
máis nestas circunstancias nas que o mellor é moi factible de que unha persona teña que recurrir a venda de bens que recibiu, pero que en teoría eran para vivir neles, pois o mellor ten que recurrir a vendelos para poder seguir mantendo o seu negocio aberto e demais, pois non é algo acaído. E, por suposto, si consideramos que é unha invasión de competencias do Dereito Civil de Galicia e que a Xunta é a único organismo que ten capacidade para decidir sobre a tributación de iso. Non tanto, como vostede di, ter que incluir a un órgano multilateral, porque se temos autonomía financiera non se ten que pedir permiso ao Consello de Política Fiscal para que o resto de comunidades autónomas lle den o visto bon. Vale? Entón, ou é competencia e autonomía fiscal de Galicia regular o imposto de sucesións ou non sei por que ten que acordarse dentro do tal. En todo caso, coincidimos niso, de feito, xa lle digo que o BNG ha presentado enmendas neste sentido para que se eliminen esas modificacións da lei do IRPF e entón vamos a votarle a favor. Que tamén estaría ben que usted sabera de que fala contra a moción ao pleno. Pero mire, usted está falando, cando eu lle comentei de Esquerra Republicana de Cataluña, que pon que lógicamente eles presentaron unha enmenda os orzamentos. E aí pon que despois apoiou o gobierno do PSOE. Apoiou e dice que se crea la cuota estatal en el impuesto sobre el patrimonio cuyo rendimiento constituye ingreso del Estado no cedido a las comunidades autónomas. Segundo, tributan por la cuota estatal los contribuyentes por obligación personal. Tercero, la determinación de la cuota líquida estatal se ajustará a las reglas siguientes. A. Se aplicará la normativa estatal vigente reguladora del impuesto. En ningún caso serán de aplicaciones las normas aprobadas por las comunidades autónomas. Pero que se non ten nada que ver, porque parece que realmente no proxecto de lei de que estamos debatindo. Entón, todo se debate sobre os orzamentos, a mí igual. Pero estamos falando que cedeu ante isto. No. Sí, señora. Está cedeu para contentar aos separatistas. Sí, señor. Sí, claro. O dito, veño. Eso é establecer unha cota mínima estatal para complementar as autonomías. Sí, ahora sí. Eso é unha cousa distinta. Que me significa que me gollo que o sei. Non, iso que non estamos de acordo con parte das afirmacións que hai na exposición de motivos no preámbulo, porque non son certas, pero sí que estamos de acordo en parte, tamén faríamos esta matización a respecto do Consello de Política Fiscal, pero bueno, entón vamos a apoiar. Bueno, o dito, ten a palabra para ti. Bueno, nos vamos a ser moi breves, porque cando vemos esto preguntamos se o Parlamento de Galicia está de vacación. Xa se aprobou tamén unha moción instando ao goberno claro, é que creemos que traiga un grupo municipal unha moción para instar ao Estado, cando no medio, é dicir, estaría ben pois que instáramos a Diputación, que instáramos a Xunta de Galicia, porque é o que nos queda. No, aos grupos políticos para que antes de que se aprobe. Efectivamente, pero que nos traigan esto, ainda por encima, sin entender. É dicir, non xa ni vamos a debatir, fálanos, unha, que o Partido Popular nos fale a nivel galego da autonomía financiera, vendo o tratamento que lle vou dando desde que levan gobernando, xa é para temblar. Despois que nos falen de baixada responsables dos impostos, eu falaríalles do coste irresponsable dos servizos. E entón non vamos a debatir. É dicir, nos vamos a votar en contra, directamente, sin debate. Vale. Usted? A favor. A favor. Nós tamén. Gracias. Bueno, vamos a parar. Entonces hai... Pues, pregunta non tiñen, non hai ninguna sola aí do tesoro. Preguntas. Non te sola, que non robo? Sí. Sí, no, pero digo preguntas. Escritas no. Ben, Pero robo. podo facer a hasta que me responda no seguinte pleno. Ah, sí, sí, Tiña sí. dúas que tiña que responder neste pleno. No, pero xa lle iba a decir se tiña algo. Robo pregunta. E as das anteriores? Digo, porque eu levo facendo orales bastantes, menos. Eu levo facendo preguntas orales durante bastantes plenos, que en teoría, según establece o reglamento, ten que contestar no seguinte pleno. Non sei se teñen algunha contestación a respecto das preguntas que lle fixen nos pasados. Pero no último que fixen escritas, as anteriores todas eran orais. Pero dígame outra vez. No, dígame, no. Ahora, dígame ahora que despois... O sea, que por próximo que contesta todas as No, igual, claro, se pero
No, simplemente traer outra vez a pregunta respecto de si sabemos algo al respecto dos datos das medicións da furgoneta que estivo durante estes meses facendo as medicións da destilería e se comunicaron xa desde a Xunta algún do resultado, que por certo quedará vostede tamén en entregarnos en canto chegaran, entón, pues, saber como estaba iso. Por eso digo que se foi deso que motivaba eso, penso que xa lle contestei no momento. Pero bueno, non estaba lle dicindo que... A ver, que no momento, esa por exemplo que me diga que o iba a aprender, non quere decir que... No, pero digo que non teño, o sea, non temos resultado de medición, ningún tipo de dato, Cando teñamos, xa lle dixen que yo iba a facilitar. E había outras preguntas... No, pero eso digo que non... Non era esa en concreto, pero había outras preguntas que quedou de contestarnos, pero no seguinte sei que non aquí. Algún robo? Non. A pregunta súa, en canto a RPT, vamos a ver, cando habíamos comentado de que estábamos para programar, intentar facer un RPT, lógicamente, a distinción anterior que fixemos da outra vez, cando estábamos co tema en a relación de postos de traballo, no tocante a retribucións complementarias. Primeiro, xa no seu momento, xa fixemos algunhas actuacións previas de cara á elaboración do RPT, pero a vista da complexidade do documento, que sabemos todos que é moi complexo, víspera dunha contienda electoral que había, logo despois desta contienda electoral que levamos un ano e algo, veu o COVID xusto antes dun ano aquí para semejantes, para deixar temas que non se consideraban, digamos, urxentes e prioritarios, pero bueno, de todos os xeitos estamos que cando se vai a esta situación extraordinaria, pois acometeremos isto, non? De todas formas, a disposición transitoria décima da Lei 2015, 29 de abril do Emprego Público de Galicia, establece que entre mentes non se desenvolva regulamentariamente o procedimento de evaluación do desempeño, non será aplicable o complemento retributivo do desempeño previsto por esa lei e sustituiríase polo complemento de productividade. A Administración Autonómica ainda non aprobou a norma reguladora dese procedimento de avaliación do desempeño, o que explica que as corporacións locais carezcan dese instrumento legal para materializar e aplicar o citado complemento. Polos demais, remitimos a contestación, que xa lle habíamos dito, en canto ao complemento de productividade, cando xa lle habíamos mandado escrito, que son as dúas preguntas que usted tiña, non? Tiña a primeira, que é o complemento de productividade, e despois o RP, que vai todo ligado, digamos. Sí, porque outra pregunta non responde. Cale? Na pregunta que me respondeu por escrito, no punto 5, fai referencia aos criterios objetivos seguidos para a selección do complemento de productividade, pero que nos preguntamos cuáles son os criterios objetivos, non está recollido. Cales son os criterios objetivos en que se basan para asignar un complemento de productividade de X a un traballador, de Y a outro, de Z a outro. Pero eso xa queda claro, xa quedou claro. E nós, que o complemento de productividade e complemento retributivo do posto son dous conceptos diferentes. Este único responde ás circunstancias de especial dificultade técnica, responsabilidade, dedicación a réxime de incompatibilidade do posto de traballo, mentre que o primeiro, na súa clásica denominación de complemento de productividade ou na nova de complemento de desempeño, retribui o interese, iniciativa ou esforzo que o personal desempeña o seu traballo ou os resultados que obtivo. Como valoramos con eso? Pero é alimentado ou apenado? No, a intervención está claro que se pode facer. Intervención, que nos dice que se pode facer así. E a xente que traballa na casa que non a ves, como? Non o valora. A xente que traballa na casa que non a ves... Pero aquí, nós o que fixemos non é iso, aquí que na casa de aquí o que se fixo foi
a unhas determinadas persoas que tuveron un problema, como asuntos sociales, que estuveron no COVID ou de limpieza, que estuveron aí, se lle dou un complemento a maiores dos outros, porque é legal darlo. É legal totalmente. Non estamos dicindo que non se deu o complemento de productividade, o complemento de productividade será que é legal, pero estamos A cuantía é igual para todos. en dúbida onde estamos poniendo esa solución. A cuantía do complemento é igual para todos os traballadores. Nen este caso, non estamos normalmente, salvo que Con este sí ou non, é igual para todos. aquí sí, pero E a neste mesma caso, cuantía, no, pero neste caso, a ver, claro, bueno, pero non é nada, pero Os criterios que Pero- te estás preguntando ao enxeñeiro, que é o que queren saber, e que despois a falar de cosas que non. pero ten eses criterios, pero nós aquí o que Pero vemos, contar os criterios xa está, non vale esa premisa. Hai os criterios, sí, temos en conta antigüidade, bueno, sí, pero bueno, clase do grupo de ao que pertence, non é que sea un grupo pero todo isto, eu entendo que surge, eu penso que todo isto surge a raíz da pandemia, de que hubo persoas que cobraron un plus polo tema da, digamos, penosidade laboral que tuveron que facer. Se iso queda máis ben por eso. Entendo eu. Pero eso non é Que a maiores que se lledou, digamos, que se lledou a determinado personal que si o fixo, que estuvo aí traballando moitas horas, e con peligrosidade, con todo, se lledou un extra, que vamos a andar, a noso juicio, é legalidade, nada máis. Non é outra cousa. Logo, o secretario do traballo que lle damos nós a maior logo ter que cobrar o doble. Como doble de que? Pero que non sei. En compensación. Pero por que? La compensación terá que ir favorecido tamén, porque non é o mesmo traballar en unhas condicións máis ou menos normales, que xa son jodidas, cando agora tes todo este traballo, que hai que facerlo, redactado e informado. Por ejemplo, non é porque estea el yate ni para... Non, pero estamos falando de unha cousa é as persoas que están ao frente, por exemplo, teñen que levar alimentos, fan un sábado ou un domingo, ou están aquí no centro médico, fora do seu horario, están aí luchando co correspondente riesgo, pois esa xente decideuse darlle un plus. Vale. Pero está razonado por la intervención. Pero que nos queda copia de eso, porque creo que estaba solicitada, si non recordo nada. E que hai persoas que cobraron 300, outras que cobraron 600, outras que cobraron 500 e outras que cobraron 900. E non temos copia de porque se quedaron as cantidades a uns e outros a outros que Sí, estamos de claro, acordo que que hai fixeron os completar. 300 para cobrar solo 300. ¿Qué? No, Outra cosa que haxe que complementar, pero ti sabes que a carga, indistintamente dese reparto, que si hacer un traballo, tamén foron os incendios. E non cobrou aquí casi ni Cristo. Pero bueno, eso, pero eso sería do goberno que estaba nese momento, do Iglesia. Sí, pois é certo eso. É certo. Eso é certo. Así de claro. Neste caso, nos decidímoslo porque queremos eso, porque hubo moito, o sea, é unha situación moi tensa con calquer persona que pode ter unha... e pódese negar. Negar. Entón, se a persona, todo o mundo estuvo aquí, que non, o sea, o conocimiento que teño é que se cumpriron escrupulosamente a tantos médicos, nadie me informou, ao contrario, todos contentos, que estábamos ben, mandaban ir, pois nós o que tratamos é de que os nosos veciños que estén ben, e pola nosa parte non quedou ben, a persona que traballou e loitou, pois doslle un plus razonado, non é? Este ben, non é iso. Vale. Bueno, hai xente conmigo non parece que traballou outro. Sí, non, temos máis preguntas, pero... ¿Qué? Que sea preguntas, sí. Bueno, eso, bueno, ahora... Prerrogos en las preguntas orales. Prerrogos, Saúl, sí. Na estrada que vai a Casas do Vento, na parroquia de Armedén, está bastante danada, deteriorada, é bastante agresta a zona. Pedimos que se intenta mañar, ainda que sea con un simple bacheado para, de maneira provisional, facer a medida máis transitable, ainda que isto non debería ser unha medida definitiva, pero entendemos que non se pode arrochar toda a vez, pero polo menos bachear. En canto á limpeza e conservación das cunetas, todos os anos que chegadas temporais, podemos observar que sí, que desbrozanse as cunetas,
pero non se limpan. Outros concellos o que optan é por distribuir o espacio territorial municipal en zonas e cada ano actúan sobre unha determinada zona, limpando as cunetas, non só o desbrote, sino tamén sacando lodos das estradas municipais e zonas de influencia dos núcleos poblacionais, aparte dun registro de zonas que concretamente todos os anos e hai que actuar sobre as mesmas, porque todos os anos anteriormente facemos un rol ao respecto para que se teña en consideración este procedimento que se realiza en outros municipios de cara a poder implantarlo no noso. Teño un terceiro rol, xa non me escoita. Con respecto ao posible peche perimetral de Arrois Padrón, non sabemos se se producirá ou non, as características do noso concello para empezar entendemos que o Arrois tampouco tenía unha incidencia tan alta, pero ao noso juicio, ou así entendemos nós, que se nos pechan debe ser para non deixarnos en servicios básicos. Na maioría das veces nos nutrimos nesta zona de Padrón, pero a iso me refería co tema de que as características tan peculiares de Arrois que podemos diferenciar como dous núcleos, o Urbil de Arrois, e a parte do Urbil sempre se nutreu de outros concellos, en tanto servicios básicos como Bión, como Ames ou como Novia. Entonces, de cara á reunión que poida facer a Comisión de Seguimento do COVID, que nos está valorando se nos pechan ou non, gostaríamos que o Concello trasladara a proposta de que en caso de que nos pechen tamén con o Usame e Novia, de cara a que estas personas da zona do Urbil, da zona do Medero, poidan nutrirse da zona de Novia. Unha proposta que a Xunta de Galicia terá que valorar se é posible ou non. Nos o trasladamos para que ustedes se valoren e se queren ou non trasladar a Xunta de Galicia. Consideramos que sería adecuado. E teño dous preguntas orais que podemos contestar agora ou non que prefira. En canto á xestión de biomasa, na resolución da alcaldía número 177/2020 do 6 de novembro prorrogase a contratación laboral temporal dunha empregada para a xestión da biomasa basándose no informe do asesor xurídico don Joaquín Monteagudo. Ao afirmar que a xestión do servicio se deu gravemente afectada e demorada polas excepcionais circunstancias que aconteceron ao longo deste ano, derivadas especialmente do estado de alarma sanitario pola crise do COVID-19. Tendo en conta isto, queremos saber os seguintes datos: número de expedientes tramitados, número de expedientes resoltos por cumprimento da limpeza, número de expedientes remitidos á Arquitectura Territorial da Consellería de Medio Rural por ser da súa competencia, e número de expedientes con orden de execución e número de expedientes en tramitación, quedando constancia do número en cada caso antes do estado de alarma, salvo erro, o 14 de marzo, e despois do mesmo. Non sei se me quero responder, me imagino que non. Non creo. Nosotros solicitamos que nos responda por escrito no prazo dun mes. Lo que está especificado. La segunda pregunta vai a realizar a Patricia. A segunda pregunta en relación ás asociacións, a axuda que se aprobou relativamente fai pouco, que acaba o prazo o día 7 de xaneiro. Nesta convocatoria, igual que todos os anos, establecense uns criterios de ponderación que suman todos eles 25 puntos. Estes criterios de ponderación aplícanse para as asociacións culturais, deportivas e de reinserción laboral. Aplícanse máis ou menos. Onde se aprecia claramente un incumprimento é nas asociacións veciñais, as tales de forma sistemática reciben 1,15 puntos, independentemente das actividades que realizan. A criterio da subvención só se ten en conta un gasto de 1.100 euros aproximadamente, aínda que se justifique unha cantidade maior, e a relación entre o gasto que teñen en conta e a puntuación que se lle asigna á asociación é o que marca a axuda que percibirá esa asociación. Entón, a pregunta é clara: se non van a respetar os criterios de ponderación, por que non os cambian? Como determinan o número de persoas asociadas se non o preguntan? Porque hai un criterio de ponderación que é maior número de socios a todos os puntos.
Como saben cantos socios ten unha asociación si non o preguntan en ningún anexo? Como valoran a colaboración nas actividades organizadas polo Concello? Como determinan o interese sociocultural da actividade? En definitiva, como lle dan a mesma puntuación a todas as asociacións veciñais? Hai un exemplo, vou no poñer, porque non queda outra. Hai unha asociación que presenta na subvención unha única factura que é limpieza 12.000 euros. Esa asociación recibe un con 15. Vale. Pois o resto das asociacións veciñais pagan actividades ou non, e vou a ler os criterios de ponderación, que as actividades estean dirixidas á poboación do Concello de Rois e non só aos asociados, ata 2 puntos. Interese sociocultural da actividade, ata 2 puntos. Continuidade e estabilidade da actividade, ata 2 puntos. Adecuación do orzamento presentado ao custo real da actividade, ata 1 punto. Maior número de socios, ata 2 puntos. Maior cantidade de poboación destinataria da actividade a subvencionar, ata 2 puntos. Participación de persoas con minusvalía, 1 punto. Adecuación das actividades que se van a realizar ao interese local, 4 puntos. Beneficios para o medio ambiente, 2 puntos. Potenciamiento do idioma e da cultura galega, 2 puntos. Colaboración nas actividades organizadas polo Concello, 3 puntos. Colaboración nas actividades parroquiais e ou veciñais, ata 2 puntos. Consideran xusto que valoren igual a unha asociación que limpa o cemiterio, que está moi ben, non decimos que nos sigan facendo, que outras asociacións que colaboran en todas as actividades municipais, por exemplo. Ademais, a subvención é para actividades, pero non se teñen en conta os investimentos que poderían ser útiles para as mesmas. Por exemplo, a compra dun proxector, dun equipo de sonido, podendo presentar facturas de aluguer dos mesmos que non de compra. Quizás tendo en conta que nun período de 3 anos xa se podería ter pagando cos cartos de aluguer un equipo, non sería mellor potenciar a compra? Si é justificado, é dicir, si se entende que se vai utilizar para o desenrolo de actividades. Esa é a pregunta. Si quero contestar agora sería genial, porque así sabemos algo antes do día 6. Vale, vale. Bueno, pues vamos. Ahora por finalizar